En 1947, e por iniciativa dun grupo de gandeiros da comarca de Arzúa, nacía a cooperativa Perpetuo Socorro. A idea entón era realizar as compras en conxunto para abaratar de algún xeito os custes. A cooperativa Perpetuo Socorro naceu no 1947 xuntos un grupo de ganaderos no cual eu non recordo moito porque só levo 12 anos aquí na cooperativa, pero máis ben para empezar a comercializar e comprar para as súas explotacións. Hoxe a filosofía segue sendo a mesma, pero moito cambiaron as cousas. Daquel baixo en pleno centro de Arzúa pasaron ás actuais instalacións de Teiraboa hai xa 12 anos. Teiraboa unha nave, unha nave para aquel tempo era unha nave grande. Despois montaron as instalacións, uns muiños pequenos para a fabricación de piensos, e así. Os gandeiros desta cooperativa teñen explotacións de vacas de leite e de carne. A media de animais por explotación é de 20 cabezas de gando. Nalgúns casos, os cooperativistas teñen vacas de carne, noutros de leite e en moitas dedícanse aos dous produtos. Por iso, para comercializar o leite, creouse en 1976 outra cooperativa, a Arzuana. A ela pertencen 420 gandeiros, moitos dos cales tamén están integrados en Perpetuo Socorro. A cooperativa Arzuana máis ben polo tema da leite, para vender en conxunto a leite dos socios. Na Arzuana recollen o leite dos cooperativistas, parte dedícase á elaboración de queixos e o resto o venden a centrais leiteiras. Na comarca de Arzúa o queixo é todo un símbolo. Por iso elaboran uns 5.000 kilos diarios deste alimento na variedade de tetilla, Arzúa Ulloa e parmesano. Venden directamente a grandes superficies comerciais e cadeas de distribución e tamén a particulares. A parte de facer a comercialización do leite e do queixo, desde ambas as cooperativas tamén se prestan unha serie de servicios. Os cooperativistas ofrecemos todo tipo de servicios. Desde servicios veterinarios, de control de calidade do leite, control de xenética... Reproducción, mellora xenética, temos un mecánico, temos un furgón que un equipo móvil que vai polas explotacións a arreglar a maquinaria. Todo tipo de servicios temos. 55 persoas traballan para as dúas cooperativas, dúas empresas complementarias que naceron coa finalidade de beneficiar aos gandeiros da zona, ofrecéndolles a posibilidade de mercar conxuntamente a prezos máis baixos e tamén de resolverlles un problema ao que se enfrontan moitos gandeiros que non están asociados á comercialización.